Moi ben, pois imos dar comezo a esta segunda parte da mesa sobre experiencias galegas sostibles e desta vez ímonos centrar en iniciativas de proximidade. Imos falar de medios de proximidade porque observase unha tendencia a nivel global, incluso de que este tipo de medios está medrando ao beiro da rede das novas tecnoloxías e estáse renovando un poquinho toda esa rede de medios locais dun xeito alternativo ás cabeceiras tradicionais. Hoxe imos afondar un pouco nesta realidade da man de tres iniciativas galegas, como son o Teo Vivo, dirixido por Ana Conde, e Que pasa na costa, dirixido por Ubaldo Cerqueiro, e tamén o Sila no 2000, dirixido por Carlos García, que hoxe non pode estar aquí, pero que nos enviou unha presentación para que poidamos coñecer tamén a súa iniciativa. Antes de comezar coas presentacións, ímonos poñer un poquinho en contexto. En Galicia, segundo as últimas exploracións que fixemos dende a Facultade de Ciencias da Comunicación, contamos case 160 medios activos na comunidade, dos que aproximadamente entre un 60 e un 70% son iniciativas de algún xeito locais, comarcais, municipais, provinciais, e dese 60-70% unha ampla maioría están presentes na rede. E no ámbito dos nativos digitais, que son os medios que están presentes exclusivamente en Internet, contamos máis de 50 iniciativas que se manteñen en activo a día de hoxe, das cales, máis ou menos 30, son tamén medios de proximidade. Como vemos, polo tanto, en Galicia esta realidade é moi relevante e hoxe imos coñecela da man de Ana, de Ubaldo e tamén de Carlos, que non puido estar, pero que resumirei agora a continuación un pouquinho a súa presentación. O Sila no 2000 está editado pola empresa de comunicación Garer BSL e apareceu por primeira vez en outubro de 1996. E dende entón sai á rúa cunha periodicidade mensual en formato papel. O SIL distribúese por toda a provincia de Ourense, polo sur de Lugo e o resto do mundo por suscripción. Distribúese por correo, por venda en quioscos, o prezo da cabeceira son 3 euros, e empresas de reparto cunha tirada de 8.000 exemplares, das cales 30.000 son de xente que está suscrita. O perfil do lector é amplo e conta cunha moi boa penetración no mundo rural. O Silado no 2000 ofrece aos lectores unha información xeral e busca achegarse a diferentes ámbitos da realidade das comarcas da provincia de Ourense. Na actualidade, o periódico publícase, como xa dixemos, unha vez ao mes, a súa paxinación oscila entre as 48 e 64 páxinas e ten as seccións de Enportada, Concellos, Economía, Viticultura, Entrevista, Cultura, Música, Sociedade, Sanidade, Ruta, etc. E logo ten outros temas máis específicos, como pode ser o de festas, turismo, viticultura, letras galegas, Nadal. E o xornal, ademais de servir de nexo de unión entre a xente desas comarcas da provincia de Ourense e do sur de Lugo, sirve tamén como enlace da xente destas comarcas que están espalladas por diferentes lugares do planeta. E o formato en papel serve tamén para achegarlle ese anaquiño de Ourense e de Lugo a diversos países de Latinoamérica, Europa, Asia e incluso África. Logo, ademais da cabeceira principal, que é o Sila no 2000, dende a empresa matriz edítase outra versión en papel especializada en información deportiva, como é o SIL Deportivo, que tamén o tedes aí na entrada, e que se centra na información do deporte local. E, ademais disto, de forma anual, editan un monográfico sobre as festas do Entroido e todo o movimento cultural que é moi relevante na provincia de Ourense, que tamén tedes abaixo na mesiña de inscripcións exemplares para que poidades levar. E, sen máis, esta é un pouco a presentación que nos mandou Carlos García, quen se desculpa por non poder estar hoxe aquí e agradece tamén ao Consello que se contara con el para a participación de algún xeito nesta mesa. E agora imos pasar á iniciativa de Que pasa na costa, da man de Ubaldo. Ubaldo dirixe Que pasa na costa dende o ano 2007, é o diario digital da Costa da Morte. Ubaldo comezou no seo da empresa Galinos, taller de comunicación, e dende o 2011 traballa como autónomo. En Que pasa na costa fai os labores de redacción, investigación, community manager, comercial, administrativo e recursos humanos, sendo un bo reflexo tamén do que falábamos antes do tipo de xestión que exixen estes medios. O trato directo coa xente e a súa experiencia no mundo das novas tecnoloxías permiten dedicarse tamén á formación, traballando para concellos, asociacións ou entidades como a Cruz Vermella ou a Fundación Érguete en cursos de alfabetización digital nos que presta especial atención a colectivos desfavorecidos. Así que, Ubaldo,
Bueno, moitas gracias, Cruz, moitas gracias ao Consello por invitar a Que Pase na Costa. Ademais, creo que sinceramente estamos ben invitados, non? E gracias a vos tamén por gastar unha mañá aquí escoitando estas iniciativas, creo que son interesantes, que moitas veces non somos conscientes da realidade mediática que hai en Galicia e simplemente vemos os grandes medios e realmente hai un montón de medios espallados a nivel comarcal. Seguro que moitos de aquí, de feito, só desde calquera bisbarra da zona, vexo algún corcubionés por aí pola banda, veciño meu. Entón, bueno, para que creo que é unha visión tamén interesante esta mesa para que coñezades a realidade. Nos, de feito, digo que estamos ben invitados porque levamos 9 anos xa na rede e creo que é unha experiencia relativamente sostible. Logo falaremos de precariedade, de supervivencia e demais. Pero, de feito, en algún momento estivemos falando con técnicos dos proxectos europeos, co mesmo Xavier Alcalá, que se interesou bastante polo noso proxecto, que a idea de intentar exportalo a outros finisterraes europeos, pero, bueno, ao final, nun proxecto tan pequeno como este, no que un se ten que dedicar ao 100% no día a día, impide parar, pensar, preparar un proxecto longo e moitas veces, lamentablemente, o importante queda supeditado ao urxente, non? Ainda que non debería ser así, e todo o proxecto empresarial e máis xornalístico debería ter a pausa de establecer unha estrategia e de pensar as cousas con máis tempo. Pero, bueno, a pregunta non é como sobrevive un diario, un medio comarcal, digital, durante 9 anos. Esa é un pouco a cuestión pola que eu veño a explicar un pouco, sí que eu quero explicar un pouco a historia, como nace Que Pase na Costa e como vai medrando e como está a día de hoxe. 9 anos nunha rede, nunha zona históricamente illada, con as infraestructuras da comunicación malísimas, cun envellecemento poblacional tremendo. Se fala de Galicia, os anteriores compañeros falaban de Galicia, nas comarcas rurais de Galicia ese índice de envellecemento aínda é máis cru, non? Máis duro. Nos empezamos hai que situarse en 2006 e o proxecto nace de alguna maneira dunha casualidade, non é nin un patronato, nin unha fundación, nin tampouco unha aposta, é unha aposta personal, pero, bueno, nace no marco dunha pequena empresa, non? Ali en Corcubión, polas casualidades da vida, a miña cuñada topa traballo en C de veterinaria e aí vedes a Pepita, que é unha cadela que atopou familia a través dunha iniciativa que nos abrimos a través da rede, se chama Salva Cadelos, por iso a traio, e o meu irmán marchou detrás del, Dani Cerqueiro, que ademais ahora é un gurú das novas tecnoloxías en Galicia, digámoslo, así, vai ali a Corcubión a montar unha empresa de novas tecnoloxías en comunicación online. Podes imaginarvos, ali no 2006, unha vila como Corcubión, que ten 1.500 habitantes en verán, en inverno anda pola mitade, e chegan ali uns chavales aí da Coruña que montan unha tenda, non se sabe moi ben se unha tenda de ordenadores, se un ciber, se unha tenda de bicis. Bueno, de feito, un par de anos despois, fixéramos un vídeo con un montón de veciños que naquele entonces, xa en 2009, eran os nosos amigos e que non tiñan nin idea da que nos dedicábamos, non? Unha empresa que se dedicaba á creación de páxinas web, á creación de campañas online, non tiñan nin idea. Entón, o vídeo consistía en ir presentando como nos vían os veciños, aí vedes a Marisa, a Jano, que foi o elixido mellor actor. Bueno, foi a verdade unha presentación ben simpática e fixemos unha estrea ali no bar do pueblo e foi moi auténtico, mesturando, como dicimos, a presencia online ca presencia tamén física que hai que estar tamén nos lugares. Para analizar por que nace Que Pase na Costa, hai que situarse en 2006, igual xa non vos recordades vos, pero houve unha andanada de incendios tremenda en toda Galicia. Entón, se atopaban ali meu irmán e o seu compañeiro naquele entonces, que aínda sigue vinculado ademais moito a Que Pase na Costa dentro do departamento técnico, Javier Calaza, e se atopaban nunha pequena oficina no que había fume por todas partes, pero non sabía moi ben que pasaba, non? Tiñan que esperar o boletín de novas do día seguinte, da radio, ou esperar tamén o periódico do día seguinte, non sabían
que pasaba, igual o día seguinte xa estaban calcinados e tiñan que a oficina estaba feita polvo. Entonces, aí notaron que faltaba algo de maneira de informarse a través da rede a nivel local, non? Aí aparece Javier Calaza, que é un experto en naming, e lle chamou Que pasa na costa, ideal, que ademais nace con Apócope, QPC xa pensado para todo, non? Entonces, nace un pouco como experimento, nace cubrindo ese valero informativo que hai na rede a nivel comarcal, con vocación de servicio público, e nace un pouco intentando alonxarnos dos localismos que había e sigue habendo nas zonas rurais, e máis na Costa da Morte, non lle digas un de Corcubión que de C non cometades nunca ese erro, nin do revés, pero sempre cunha visión comarcal, non? Apuntando cousas concretas locais, pero sempre cunha visión comarcal. E unha das cousas importantes era a nosa intención de reducir a fenda digital, que logo falaremos, a presencia de internet nas casas, digámoslo dunha maneira fácil, e sempre con un toque medioambiental un pouco máis acusado do que está acostumbrado a población local, non? Entón, bueno, aí en 2007, este era o primeiro Que pasa na costa, xa vedes, a estética é moi cutre, moi básica, non había diseñador naquel tempo na empresa, entonces, bueno, unha cousa moi sinxela. Nace, xa vos digo, como experiencia e coa idea de convertilo nun proxecto sustentable en si mesmo. Pero, bueno, aí vamos a ver un pouco a parte da empresa. A min me contrata o meu irmán, un pouco porque son o seu irmán, e me pode enchufar e me pode explotar ao mesmo tempo, non? Eu non son xornalista de formación, e o único que fixera naquele entonces era enviar desde o meu periplo de Polonia de Erasmus as típicas crónicas que lle mandas a familia e aos amigos contando historietas e batallitas diversas. Meu irmán un pouco viu que eu sabía escribir, preguntoulle a 2 ou 3 amigos se querían ir a Corcubión a intentar levantar este proxecto adiante, que era como o pequeno neno da empresa, e a mí me pareceu unha idea maravillosa, que ademais eu viño da Coruña e ir a vivir a Corcubión para min era un soño, non? Coñecer un pouco a realidade galega real, non tan a urbana da Coruña. Entonces, aí eu empezo a media xornada, precariedade total, sabedes como é a empresa familiar, ademais, o de media xornada é solo no papel, e compaxino as labores Que pasa na costa con as labores na empresa, de administración, ou de tomar nota nas reunións, ou de fomentar o equipo, ou algún traballo de creación de contidos para as campañas online, non? Ao principio, unha cousa que é moi importante en todo isto é, e que tamén falamos falaron os anteriores compañeros, é empezar os proxectos dende abaixo. Varios dos proxectos que estaban aquí antes representados, digamos, empezaron tamén desde arriba, e, bueno, conseguiron ir baixando escalóns e parece que se están acomodando. Outros proxectos non foron capaces, non? E o que falaban de vivir dependendo das subvencións, o que falaron xa do xornal, e a Costa da Morte tivemos tamén unha experiencia, o Acontecer, que era un semanario en papel, que apenas durou un ano, que tamén nacía ao amparo dunhas subvencións dun home que, ademais, acabou sendo conselleiro de Montes, o sea, que ide tecendo fíos. Entonces, nós creemos que a hora de que rapaces como a vos, aquí temos visto experiencias como Compost Time, que seredes algún compañeiro, se hai algún blog tamén vos relacionado cos deportes, xente que queira crear novas cabeceiras, pois que eu creo que é máis importante empezar un pouco desde abaixo, non? Con unha estrutura con poucos gastos e ir crecendo. Nos, ao principio, como comenzamos a traballar, non? Eu, ao principio, fusilábamos a información de La Voz, de que o medio máis ou menos de referencia, o Diario de Bergantiños, a Radio Nordés Cadena Ser, e nós estábamos atentos ás novas máis interesantes, pois as fusilábamos dándolle un
un enfoque un pouco máis libre, non? Digamos, o que falaban antes tamén de que se recibes axudas públicas, ao final dependes de quen depende, se non tes a liberdade de rajar sintonizón dunha cousa que ti realmente pensas que hai que rajar. Nós non tiñamos esa mochila cargada de axudas, entón tiñamos a liberdade de rajar tanto de empresas como de institucións. E nese sentido fomos creando unha especie de comunidade. A partir de aí se crea, xa vamos ir á fonte, isto durou uns meses, pouco a pouco vas indo buscando as fontes directamente, te pos en contacto cos concellos, coas asociacións, cos partidos políticos, cos clubs deportivos, con xentes que vas coñecendo e que de repente teñen ganas de colaborar con un medio libre e independente e teñen ganas de falar. Logo volveremos por esa comunidade QPC, que de feito creo que é un dos puntos fortes de que pasa na costa, non? Pero, bueno, non hai que perderse. Un medio digital vive da publicidade. E vos podedes imaginar, en 2008, indo ali ao taller de pasarela, co señor Manolo factura 1,000,000 e pico de euros, pero se lle dis que lle vas vender un banner nun periódico digital, non entende nada, non? Entonces, o que falaba Xurxo tamén moito do tema publicitario, fundamental. E o empresariado galego, a día de hoxe, e máis dunha zona rural, aínda non está a cousa como para que confíen plenamente na publicidade online. Pouco a pouco, a miña xeración, que xa van un par de xeracións despois da vosa, vai collendo poder empresarial, ainda que vamos tardando por mor da crisis, e vamos tardando en ser empresas realmente fortes. O empresariado galego ainda a día de hoxe é máis da xeración de anos 45, 50 anos, xente que non viviu, xente que non entende, que vai entendendo a realidade da publicidade online, non? Entón, pouco a pouco, creo que aínda o empresariado galego ten que dar certos pasos para que un medio digital, comarcal ou a nivel galego poida avanzar. Falaba David Lombao do tema dos socios. Nos creemos que, bueno, na nosa zona nin se nos plantea, vaya, pedirlle a xente que pague por suscribirse a que pasa na costa. A verdade é que nin nos lo planteamos, creemos que iba a ser darnos de bruces contra todo. Gallá, a sociedade galega estea preparada en algún momento para dar ese paso e pagar por contidos de calidade en galego e nivel críticos. Por agora, nos o vemos complicado e máis na nosa zona, vaya. Hai que buscar recursos, entón, e a parte da publicidade vemos que está complicado, a parte da publicidade, nós estivemos cansos de buscar subvencións e o que dicían, non podes depender dunha sola subvención como fan outros medios, ademais porque non chega, porque de alguma maneira eres un pouco incómodo, ti como diario te estás metendo coa Xunta, te estás metendo coa Deputación, te estás metendo co Concello de turno, pois entón non convén axudar a medio de subvencións. Tivemos unha subvención da Cámara de Comercio para a reforma da web e, bueno, a través dunha empresa amiga que nos foi facilitando o traballo e que nos fixo a cousa moi doada. Senón, parece unha quimera andar buscando subvencións. Nos o que atopamos nunha vía de financiamento son os propios concellos. E non falo dos grupos de goberno de cada concello, senón dos concellos propiamente ditos, do Servicio de Cultura ou do Servicio Deportivo, dos técnicos culturais e deportivos. Todo ten que pasar polas manos do alcalde, teñen que ser os alcaldes os que den o visto bon, e entón, de alguna maneira, aí entra unha certa vinculación perigosa a nivel informativo, non? De alguna maneira, ti cando coñeces ben a un alcalde e te ten de man, a veces é difícil criticalo, pero, bueno, nos o que plantexamos e está funcionando sorprendentemente ben é que nos consideramos que os concellos son os máximos beneficiarios da existencia dun proxecto como este, que vertebre unha zona e que lle sirva para expandir as súas actividades socioculturais, non, e deportivas. Entón, nos lle propoñemos que o seu servicio de prensa envíe notas de prensa de índole sociocultural ou deportivo e nos comprometemos a publicalas, non? O obradoiro de taller de maiores
menores de Buño, a salida dos maiores de Vimianzo, a escola de fútbol base de Zas, non? Todas esas informaciones que non son tampouco comprometidas, pois nós nos comprometemos a publicalas se eles colaboran económicamente co diario, non? Ese é un pouco o que estamos practicando. Logo, leválo ademais a nivel cos interventores e cos secretarios é un pouco un lío e al final acaba sendo sempre campaña publicitaria no medio digital, pero bueno, a idea non exactamente esa. Entonces, o que falamos de ir buscando recursos. O que falaba tamén de facerse papel, nos preguntan constantemente, e isto non está en papel nunha zona como a deles, como a nosa, xente lle gustaría ver o que pasa na costa igual en unha revistiña tamén, semanal ou mensual. Nos, aparte de que nacimos dunha empresa de comunicación online, non tiña sentido, e ademais a día de hoxe ni nos plantexamos porque a flexibilidade dun proxecto online e o barato que é fundamental para que se manteña un pouco vivo a día de hoxe este proxecto, non? E analizando os puntos fortes non só do teu proxecto, sino da comarca, é como eu creo que se consigue un pouco intentar manter a sostibilidade, non? Nos na Costa da Morte o fútbol da costa, temos ademais un futbolista espectacular que ainda saliu a semana pasada nunha entrevista en que pasa na costa, curiosamente, o tema do fútbol da costa é un ente propio, non? Nos fomos decatando, eu ademais tamén xoguei no Carnota, entonces no Corcubión estiven entrenando tamén, ves que o futbolista do Dumbría que marca 40 goles por temporada, non tan coñecido como Messi ou como Cristiano, pero si máis coñecido que Andone ou que Borges, non? Para que me entendades. Hai unha visión, o fútbol da costa trascende o deporte, é un sentimento social na Costa da Morte, non? Entón, para que nos temos un carrusel de resultados en directo todas as fines de semana, nos que poñemos os resultados da preferente, da primeira, da segunda e da terceira autonómica, o sea, as 4 peores ligas que hai no fútbol federado, e nos poñemos os resultados en directo, nos van pasando, marcou o Dumbría, marcou o Camariñas, marcou o Valle, vamos actualizando os marcadores. E hai 4.000, 5.000 personas que todas as fines de semana están vendo os resultados en tempo real, non? Para que vexades un pouco a incidencia que ten. Paralelamente, nos necesitamos compasinar esta presencia online con actos públicos, porque ademais nas comarcas a xente necesita ver as caras e a xente necesita saber quen hai detrás e a xente quere saber, non? Entonces, nos un dos actos durante os primeiros anos o que fixemos eran actos para os colaboradores, invitábamos aos colaboradores a uns pinchiños e facíamos unha pequena presentación e funcionaron moi ben, era un acto un pouco máis íntimo, no que había 80, 100 personas que estaban enviando cousas, información a que pasa na costa, pero vimos que hai un nicho estupendo no tema do fútbol da costa. Nos enchemos todos os anos que a gala dos premios de fútbol da costa, un auditorio, este ano foi en Mazaricos, ano anterior en Dumbría, en Cee, e 300, 400 personas na que entregamos 25 premios, o mellor lateral dereito, o mellor entrenador, un clásico, como se fóramos a FIFA do fútbol da costa, non? Eso funciona moi ben. Eso notamos que funciona moi ben. Fixemos outro proxecto que foi un álbum de cromos. Isto, a verdad, petouno. As estrellas da primeira, segunda, terceira autonómica tiñan o seu cromo e desde os seus fillos, os seus sobriños, as súas nais, as súas irmás iban a comprar os cromos e tiñan o seu cromo. Teño experiencias de algún veciño que iban a plastificar o cromo a imprenta da lado da nosa oficina porque iban a regalar unha a súa nai, outra a súa novia, a súa irmá e a súa abuela, non? O sea, a xente quedou encantada. Notamos. Por que digo que isto é importante? Non só a nivel de impacto, porque a nivel publicitario é fundamental, non vou volver atrás antes de ir con eso. A nivel publicitario é importantísimo. Notamos que máis
moito máis fácil conseguir unha publicidade para este álbum ou para esta gala, para o premio mellor lateral dereito do ano 2015-2016, é moito máis fácil conseguir 200, 300 euros para ese patrocinio dese premio concreto que se vai ver un día nunha gala por 300, 400 personas que conseguir un banner en Que pasa na Costa que te van a ver ao longo do mes 25.000 personas, non? Nos entendemos que eso é un erro empresarial por parte das persoas que colaboran con nós, con estas galas e con este álbum, pero a xente lle gusta verse físicamente, non? Entón, este álbum conseguiu un montón de publicidade cando realmente se venderon pois 1.200, 1.300 álbumes. Al final tivo unha repercusión porque son moitos sobres, funcionou moi ben económicamente, pero a incidencia mediática que pode ter, a incidencia publicitaria para unha empresa, eu creo que é moito menor que a que poda ter unha campaña dun mes no noso portal. Pero, bueno, así está o empresariado galego e por eso temos que compaxinar estes actos offline con online. E o punto forte máis importante que creo que temos nos a día de hoxe é a comunidade, non? E nestes foros eu sei que é complicado, xa vos está falando un que non é xornalista, que non está licenciado pola facultade aquí de Santiago, e isto xa é un pouco profanar este espacio, e máis se vos digo que nos creemos na idea do xornalismo cidadán. E creemos que realmente a día de hoxe está funcionando na Costa da Morte. E creo que en todas as comarcas hai xente, moita xente válida, con gañas de contar e con gañas de explicar o que pasa no seu concello. Nós non podemos enviar un fotógrafo a percorrer as estradas da zona porque houve un accidente, que nos saque unha foto, que nos cobre 0,20 o quilómetro e ainda por riba pagarlle 10 euros a foto. Non podemos porque non dan os medios. Entón, nos que facemos? Nos levamos 9 anos intentando que o veciño que vive ali ao lado dese accidente nos mande unha foto porque viu o accidente. E ten na cabeza que nos estamos ali, que nos estamos na rede e nos comparte, pois, a través do correo electrónico, a través do Facebook, a través do Twitter, a través do WhatsApp, nos comparte esa información. Ou falo de unha que nos conta que pasou no pleno do seu concello, que nos manda 2 fotos do seu partido ou que do partido de fútbol do seu equipo ou calquera outra clase de información que nos poidamos aproveitar. Todo isto, esa información hiperlocal, a que nós non chegaríamos, sería imposible chegar a cada parroquia sin esa axuda de xente. Nos a día de hoxe podemos ter 200, 300 personas que dende as súas casas, co seu móvil, nos permiten ter ollos en todas partes. E iso é fundamental, non? Sempre, ademais, con esa visión comarcal que nos queremos darlle a Bisbarra. E un exemplo desto, o podemos ver este mismo ano co tema dos incendios. E ligo co inicio da ponencia, non? Cando o meu irmán Calaza e Javier Calaza estaban ali na oficina de Galinos sin saber moi ben que pasaba co lume que había por detrás, e iban ter que desaloxar ou se non. Este pasado verán houve varios incendios, como en toda Galicia, por suposto, e na Costa da Morte houve un bastante grave, que foi entre Cee e Fisterra, entre Cee e Sardiñeiro. Houve que desaloxar 3 ou 4 lugares, era un tema complicado. Nos, dende o primeiro momento, estivemos 2 días prácticamente sin dormir porque nos estaban chegando fotos o WhatsApp, o Twitter, o Facebook continuamente. Nos chegaron en apenas 2 días 200, 300 fotos de veciños que estaban ali, que sabíamos que sabían que estábamos informando a través da rede, xente que publicaba directamente cousas nas redes sociais, xente que nos mandaba a través do noso WhatsApp, que o fixemos público, para que nos foran informando e para manter informada a poboación, non? Eso nos pareceu un exemplo fantástico de como pode funcionar e ligando tamén co tema das redes sociales que decía tamén David Lombao, que agora mesmo son os foros onde a xente se informa, da mesma xente se informa a xente, o sea, quere dicir que non é necesario tanto a figura do xornalista fetén, non? E aí vou a ir un pouco máis, non? Nos a día de hoxe este é un pouco o formato que ten Que pasa na Costa a día de hoxe, un formato moi sinxelo, unha cabeceira moi sinxela. Temos entre 3.000 e 3.500 visitas diarias, 25.000 usuarios únicos semanais, que facendo unha estimación
dunha poboación estimada de 150.000 personas da Costa da Morte, se fixéramos esa extrapolación a un nivel estatal, romperíamos calquera marca. Temos 17.500 usuarios do Facebook, que esa é unha comunidade impresionante, unha das máis grandes, ademais de Galicia, incluso as cabeceiras que falaron antes pois andan por estas mesmas cifras e son a nivel galego, e 7.500 usuarios en Twitter. A parte do Facebook é fundamental, parte do que falaban de que efectivamente o 70% a día de hoxe das nosas entradas chegan a través de plataformas móviles, o noso 70% de entradas tamén chegan a través do Facebook, e iso que non publicamos todas as novas que temos no diario a través do Facebook, non? Pero bueno, unha vez que se comparte, a xente comparte a través do Facebook, pois aí se vai entrando nas novas. Nese sentido, creo que temos aportado o noso grao de arena para a reducción da fenda digital na Costa da Morte. En 2008 había un 17% de fogares con internet na casa. No 2013 xa superamos o 50%. No 2008 éramos a segunda menor. No 2013 a Costa da Morte está nas zonas medias altas de toda Galicia, non das comarcas. E creo que nese sentido o aporte de contidos que nos lle temos dado a xente da Costa da Morte para unirse a internet, para ter ganas de visitar internet, esa información hiperlocal, e eu sempre digo, por que a Telegaita ten o xare que ten? Pois porque vai ali a casa de Manolo e Manolo co xabarín que lle comeu o gando ou que lle comeu a horta, e iso é o que lle gusta a poboación galega, non? Ese verse reflexado nese señor que sale na tela, nesa información hiperlocal, non? Entón, nese sentido, nos temos un montón de servicios adheridos a que pasa na costa, xa vou rematando, temos unificado o horario de autobuses da zona, que ademais son 3 empresas adxudicatarias, cada unha vai polo seu lado, nos integramos nun solo cartel todos os horarios da zona, temos o que falaba antes, por eso puxen a Pepita, un sistema que a Clínica Veterinaria Argos de adopción de cans abandonados, que funciona, que é impresionante, unha rede a través do Facebook fantástica, a xente manda fotos de cans que ten na casa ou que se atopan abandonados, e a través desa rede pois atopan novas familias. Temos unha web con recunchos, máis fermosos da zona, 20, 30 firmas que a día de hoxe están publicando semanal, quincenal ou mensualmente en que pasen a costa artículos de opinión, unha xenda con teatro, concertos, rutas e verbenas, por suposto, verbenas que é o que máis triunfa na Costa da Morte, non? Ahora, xa volvendo a crúa realidade, porque que pasa na costa parece que ten un montón de cosas, non? E sempre nos preguntan, e cantos sodes en que pasa na costa, non? Esa é unha pregunta típica, e esta non é a redacción de que pasa na costa, como podedes imaginar. Pasa na costa a día de hoxe non ten local, eu traballo desde casa, tamén por motivos familiares, de alguna maneira, pero sobre todo por motivos económicos, vaya. Que pasa na costa non ten nin empresa, por non ter, eu facturo como autónomo. Entonces, falar, e unha cousa que entra nos idearios destas novas cabeceiras galegas, loitar contra a precariedade laboral, digamos que unha loita que a día de hoxe non podemos asumir, non? Nos, para falar de cousas prácticas, a día de hoxe nos traballamos, eu son o único que vivo íntegramente de que pasa na costa, e teño 2 persoas que colaboran e van sacando cutres medios soldos mensuais, non? E digo cutres porque é a realidade, non estamos para, non dá a publicidade para ter a día de hoxe 2-3 traballadores. Creo que sí que pode dar, e de feito creo que os puntos febles de que pasa na costa os teño moi claros, e é o tema comercial. Falaba Xurxo, é fundamental o tema comercial, é clave. Agora, a versatilidade do traballador, e vos o tedes que saber a día de hoxe, agora vos aprenderán a facer un montón de cousas, hai que saber facelo todo. Hai que saber, eu fago labores de coordinación, de representación, de vir aquí, labores de redacción, que son o que leva máis tempo, da administración, levar as contas, cuidar as redes sociais, se teño que facer un vídeo e editalo, hai que saber facer un vídeo e editalo, hai que saber facelo todo. E comercial, eu fago a día de hoxe de comercial, e eu son malísimo.
Eu parece que lle estou pedindo perdón ao empresario de turno. Oi, perdona, mira, te veño a pedir unha campaña en Que pasa na costa, que é un medio moi fantástico e estupendo. Eu sou malísimo. Entonces, a figura do comercial é clave. Eu cada vez que salgo, que como son o meu xefe, sempre tiro para baixo e sempre digo, pois hoxe non salgo, pois hoxe non vou, pois hoxe non me collen o teléfono e xa me despisto, non? Eso hai que é a chave de que un proxecto como este, un proxecto como a Galicia Confidencial, como a Praza, como o Campo Galego, e vos lo poden decir, é a chave para que funcione o labor de comercial. Por eso eu creo que unha posible estrutura para un diario comarcal podría dar entre 2 e 2,5, dos traballadores e medio, non? Facendo un labores de coordinación e representación e redacción, outro labores de comercial que tamén saiba escribir, que había que compaxinar, e logo un redactor puro que coide tamén as redes sociales, que saiba de audiovisual ou que sea un redactor de un tema concreto. Nos, de feito, un dos nosos redactores, un dos nosos colaboradores é do tema do fútbol da costa e el se dedica exclusivamente ao fútbol da costa, non? Creo que isto podería ser unha posible estrutura sostible para un diario, para unha cabeceira como a nosa. Xa non vos duraba, se queres despois falamos un pouco de precariedade e desas cousas, pero bueno, moitas gracias e continuamos. Pois moitas grazas, Ubaldo. E agora pasamos do reto que supón abrir un xornal digital en 2006 nunha zona como Corcubión, o reto que tamén supón abrir un xornal municipal en papel no 2014 como fixo Ana Conde co seu Teo Vivo. Ana Conde é editora e directora do Teo Vivo, que é o xornal local de Teo, dende a súa creación a finais do 2014. Anteriormente ten sido coordinadora do xornal de luns a venres, ten traballado como redactora e publicista noutros medios, como a Axencia Galega de Noticias, o Faro de Vigo, Onda Cero ou La Voz de Galicia. Tamén se ten dedicado á consultoría e á comunicación empresarial e institucional en Growcom ou no operador de comunicación Serre. Ademais, foi responsable de comunicación do programa de dinamización lingüística Falaredes da Xunta de Galicia. Ana, cando queiras, estamos de paso. Bueno, bons días a todos e a todas. Cruz leu o meu currículum e parece que estiven en 20.000 sitios e ao final estás en 20.000 sitios porque estás 3 meses de prácticas aquí, 3 meses de prácticas alá, un contrato de bolseira nun lado e 3 anos no outro, vale? Pero o que fixo foi traballar durante 11 anos pensando desde o momento que era estudiante de xornalismo, como seredes moitos de vós, en algún día poder levar a cabo o proxecto que tiña en mente. Eu son veciña de Teo, un concello que para os que non coñezades está aquí á beira, e tiña claro desde había moito tempo que había unha carencia de información. De feito, agora que somos día de dormitorio, eu estaba cansada de escoitarlle a xente que viña, que Teo está morto, aquí non se fai nada, aquí non hai nada, cando eu, desde a miña aldea, estaba nunha asociación de veciños, participaba nunha asociación cultural e tiñamos un rico tecido asociativo, xa non só a programación que pudera ter cada goberno municipal na súa temporada, senón no seu período, senón os propios veciños. Entón, eu sabía que en Teo si había moitas cousas que contar e moitas cousas que tiñamos á beira da casa e que non coñecíamos, moitas veces incluso me sorprendía eu de coñecelas, o que pasa que somos un concello moi disperso, vale, no que, pois, ao mellor un sabía o que pasaba en Calo, pero non tiña nin idea do que pasaba na aldea, na parroquia do outro lado, que era Bamonde. Entón, hai 2 anos, de feito fai agora a finais de novembro, 2 anos, que cometín a locura de poñer en marcha un xornal en papel. En papel, eu hoxe son un pouco un bicho raro aquí nesta xornada, porque evidentemente a tendencia é irnos cara ao digital. Eu estou totalmente de acordo co que dicía antes Xoxo Salgado, de que o futuro pasa polo digital, pero eu que son, aos meus 36 anos, unha enamorada da prensa en papel, teño claro que se algún xornalismo en papel ten futuro, ese é o de proximidade, os xornais locais. Por que? Porque lle contas á xente o que máis lle interesa. Eu estiven traballando, tiven a sorte de estar nas edicións locais de Faro de Vigo e Voz de Galicia na edición do Deza, e de feito antes fixera prácticas na central da Voz de Galicia en Sabón e o meu xefe dixerame, Ana, tes ganas de escribir, tes ganas de contar. Para o ano que ven vaite a unha edición local, pero non te quedes en Santiago, vaite ao Deza, vaite onde che den a oportunidade de escribir e de ter o contacto directo coa xente. Fun e confirmei iso, era o xornalismo co que máis me identificaba eu e vía o retorno que tiña da xente.
Entón, no ano 2013, pois, como lle pasou a moitos dos meus compañeiros, o xornal no que era coordinadora de redacción, que era o gratuito de luns a venres, pecha, porque ese modelo do que falaron os meus compañeiros de medios dependentes de subvencións, chega un momento en que che cortan a subvención, pechan o grifo económico e ímonos todos á rúa. Entón, aí foi cando me planteei de dicir, que fago? Busco traballo ou poño en marcha o Teo Vivo? Xa lle tiña ata nome, para contrarrestar precisamente eso de que Teo estaba morto. Entón, lembrome unha conversa con o meu profesor de diseño na facultade cando estudaba, que moitos de vós coñeceredes, Antón Galocha, que coincidín anos traballando, estábamos no mesmo grupo de comunicación, el como director do Diario de Pontevedra e eu na Axencia Galega de Noticias, ou traballando nas seccións Galicia e Economía dos xornais, e el sabía, porque en algún momento eu lle confesara a miña ilusión de facer o Teo Vivo, acabou sendo veciño de Teo, e un día, tomando un café, dixo-me, oye, e aquela aventura túa do Teo Vivo? E digo, pois non é aventura ninguna, porque estou pedindo presupostos, investigando, mirando de poñelo en práctica. Porque si é certo que hai precariedade en medios locais, en medios digitais, pero eu, se quería poñer en marcha o Teo Vivo, era pensando en ter unha saída laboral. Quero dicir, eu tiña 34 anos, tiña unha hipoteca, e eu, como lle digo á xente, como a fin de mes. Ao mellor non moito, pero como. Entón, claro, é que ao principio, cando a xente me dicía montei o Teo Vivo, parecía que era o meu xoguete. E non é o meu xoguete, eu teño facturas a fin de mes como todo o mundo. Entón, o que tiven claro foi crear un xornal de calidade, vale? Intentalo. Se funcionaba, perfecto, e se non funcionaba, pois me iba para casa. Pero neste país, no que está tan demonizado o de atreverte a poñer en marcha un proxecto, cosa que nos Estados Unidos, por exemplo, é todo o contrario, eu dixen, mira, pois eu prefiero que me recorden os veciños pola flipada aquela que quixo poñer en marcha un periódico e non ser a rapaza con medo de non atreverme nunca e non probar sorte, vale? Entón, acórdome ese café con Antón, que me dixo, a idea encántame, creo que eres capaz de levála a cabo, porque el sabía que eu era moi multitarea e muller orquestra, porque en todas as empresas nas que estivera, ao final nunca dixera que non a nada. Eu acórdome que o meu primeiro contrato despois das prácticas foi no Faro de Viga, dixeronme, mira, poderíamos ter unha media xornada para ti, perfecto, pero outra media xornada necesitamos un comercial, eu, vale, e terías que ser ti, vale, entón, outro a mellor houbera dito que non, de feito moitos compañeros me dixeron estás tola, non sei que, bueno, pois eu dixen que sí. E iso sirveume meterme no mundo laboral, vale? E sirveume pois aprender moitísimo de publicidade, que ahora no Teo Vivo é fundamental, a hora de comercializar, a hora de asesorar os negocios locais. Antón díxome nese café, a idea encántame, creo que eres capaz de levála a cabo e polo diseño, porque xa está veo voltas cas maquetas e tal, do diseño olvídate porque vai correr a conta miña. Vos imaginadevos, eso para min foi o empuxón que necesitaba. Os que tiñades o Teo Vivo na man, vedes o diseño de luxo que ten. Ademais, recollía un pouco a filosofía que eu pretendía, un xornal fresco, un xornal bonito, atractivo visualmente, a toda cor, e que gustase a todas as idades, vale? Apostei polo papel tamén por unha cuestión. Eu coñecía o público ao que me iba a dirixir, e eu quería chegar a todo o mundo. Quería que vise o Teo Vivo non somente os que utilizamos a internet e as redes, senón os nenos pequenos, que o visen como un conto, e a xente maior, os nosos vellos, que sabía que lle iba a resultar entrañable ese medio. Entón, en novembro de 2014, creo o Teo Vivo e presento a xente como un periódico no que nace coa ilusión de contar mes a mes a vida dun pobo, vale? Poñendo en valor, dándolle o protagonismo sempre aos veciños, as súas historias e poñendo en valor as nosas cousas, a nosa xente, as nosas empresas, as nosas asociacións, os nosos equipos deportivos que non se vían sempre reflexados na prensa grande. Pero despois tiña un segundo obxectivo que iba máis alá, é que eu pretendía que o Teo Vivo acabase sendo un pouco un elemento de cohesión e unión nunha vila que, como vos dicía, era moi dispersa e na que moitos nin nos coñecíamos, porque vivimos na aldea, pero a aldea de hoxe non é a aldea de cando eu era cativa. Hoxe todos temos un mando a distancia, un portal, entras e saes na túa casa, dá igual que estés no medio dunha aldea que parece que estás nun chalé adosado. Entón, o Teo Vivo aspiraba a ser un pouco, pois eso, dinamizador sociocultural e, sobre todo, descubrirnos o que tiñamos á beira da casa. Eu son a primeira que disfruto facendo o meu traballo, vale? E todo o mundo me di que eso se nota nas páxinas do Teo Vivo, que é fundamental. É un periódico moi social,
Eu, ao largo da miña carreira, fixen información de todo tipo, pero na que máis me identifico e máis me gusta é social. Entón, o Teo Vivo ten unha sección un pouco máis informativa do que son as noticias máis puramente ditas, e despois ten outra información que é xornalismo social en forma de entrevistas, de reportaxes, unha sección de migas de historia, unha sección de tenses polo mundo, que é desa xente que hai anos que non vemos, e resulta que está a enfermeira de Cacheiras con Médicos Sin Fronteiras en África, un enxeñeiro axudando en Bali, unha persoa brillando no FMI, quero dicir, había un montón de historias por contar, e historias que nunca foron contadas e que nunca ninguén lles contaría deste xeito. Esa era un pouco a clave do Teo Vivo. A produción, a elaboración é toda propia, vale, son todo contidos propios, e precisamente ao non estar na rede, porque non teño páxina web, o paradigmático hoxendía é que nun mundo globalizado onde atopas todo en internet, os contidos do Teo Vivo non os atopas en internet. Se queres lelos, se queres disfrutalos, tens que ter o Teo Vivo, e o Teo Vivo véndese a 2 euros. É un periódico mensual, polo tanto a información non pode ser como eu estaba acostumbrada nos xornais ou na axencia na que traballei, non pode ter caducidade dun día para outro. Entón son reportaxes e entrevistas que se poden ler ao longo do mes, tanto día 1 como día 20, que é do que se trata. A parte de información atemporal, sempre intento facer, xa vedes, os temas de apertura, temas moi sociais que nos axuden nese obxectivo de unión e de sentirnos identificados e de sorprendernos co que temos. Por exemplo, descubrín que tivemos un piloto de aviación, un aviador que foi mítico, que foi formador no Aeroclub de Santiago da maioría de comandantes das grandes compañías aéreas de hoxendía, e fixenlle unha reportaxe de migas de historia, dedicámoslle, fixo Antón unha portada preciosa en color sepia ao piloto Mella. E tirando do piloto Mella preguntei, a día de hoxe cantos pilotos teremos azafatas, habrá pilotos en Teo? Bueno, pois aí é cando faz a investigación de falar coa xente nas aldeas, de tirar de un contacto, de tirar con outro, e ao final fixemos ese mes un Teo Vivo de altos voos que lle encantara a xente, porque saíra o piloto Mella, ese aviador mítico, e dixéramos Teo, terra de pilotos, porque déramos con 4 máis, entrevistáramos a 2, un levara o Teo Vivo de viaxe ata Londres, acabamos entrevistando a unha azafata, bueno, facendo unha reportaxe ben bonita. Despois tamén me gusta moito o tema social e non somente o escribir, senón se o Teo Vivo pode poñer un grao de area a facer feliz a xente, moitas veces non somente cos contidos, pois a min, proposta que me fan e me gusta, aí estamos. Un mes pensei que eu coñecera a unha persoa, porque era a miña avoa, que era moi maior e non coñecera o mar. Teo está á beira da costa. E ese mes empecé a preguntar a xente, oye, vos coñecedes alguén que ten que ser maior, evidentemente, que non coñecera o mar? Dixe, hermana, estás tola, é o reto deste ano, deste mes inviable, porque é imposible, tal. Ao final, localicei 4, coa colaboración sempre dos veciños que me axudan, cos corresponsales, como digo eu, que teño en cada aldea, localizamos 4 mulleres que nunca viran o mar. E alás levei de excursión ao mar, subimos ao mirador da Curota, mollamos os pés en Boiro, fixemos unha reportaxe superbonita que emocionou un montón de xente. Esas mulleres tiñan unha historia impresionante detrás que contaron. Acabamos comendo ali, pasando un día agradable e facendo un Teo Vivo, vale? Porque o Teo Vivo moitas veces é iso, a ilusión e a expectación coa que a xente espera por el. Xogo sempre co factor sorpresa. E para iso teño moitísima sorte, porque vou no número 24 e sempre que entrevisto a alguén que faga unha reportaxe, apelo á complicidade da xente, de que garde silencio, de que garde en secreto de que vai sair, porque a fin de mes está a xente coa curiosidade de a ver quen sai este mes, a ver que nos conta este mes o Teo Vivo. O Teo Vivo tamén ten unha vocación de servizo público, evidentemente, e, por exemplo, unha das páxinas que ten moitísimo éxito, porque era unha bella reclamación, é unha xenda sociocultural. Que facer este mes en Teo? Aí temos a xente que vive, a xente que veu a vivir, ten toda a programación que pode facer desde a nivel deportivo, a nivel formativo de cursos ou a nivel sociocultural, actividades do Concello, pero tamén das asociacións ou mesmo un bar, se hai un contacontos por saber que podes ir, porque moitas veces ou pasabas polo bar ou cando te enterabas de que ali estivera Carlos Blanco, xa pasara o día, pasara a romería. Falan todos os compañeiros de que temos que ser xornalistas multitarea. Eu tiven a sorte de empezar a traballar cando aínda existían
estabanse acabando, pero ainda existían as áreas de especialización. Eu traballei na Axencia Galega de Noticias varios anos, e facía xornalismo social, cubría sanidade, sucesos. Hoxe en día é inviable pensar que alguén poida dedicarse a unha área, estar especializado en algo, polo menos a nivel galego vexo bastante inviable. No Teo Vivo, moitas veces nos felicitan, e eu sempre utilizo tamén o plural majestático, queda moi ben, dá así imaxe de empresa, nos felicitan ao equipo que facemos o Teo Vivo, mandanme currículos que cando queda algunha vacante, que conte con esa persoa, eu sempre digo, Dios mío, o día que quede unha vacante, pechamos, porque o único empregado do Teo Vivo son eu. Eu hoxe estou aquí como editora, como directora, pero son a persoa de produción, a que pensa nos temas, son a redactora, son a fotógrafa, son a comercial, son a que fai as facturas e antes de facer as facturas e cobralas, son a que reparte o periódico. É dicir, eu fago todo o proceso, desde o principio, a que maqueto, contando todos os meses, coa inestimable axuda de Antón Galocha, que lle bota un repaso ao Teo Vivo antes de metelo en imprenta, e que hai meses que diseño unhas páxinas fantásticas coas que logramos conquistar mes a mes a xente. Entón, precariedade nese sentido? Sí, claro, é que ou faz ti ou o medio non é viable para ter unha redacción como coa que traballaba eu, por exemplo, no de luns a venres, pero por que? A diferencia é esa. Hai medios que vivían de subvencións e tiñan un poder económico que un periódico local como o meu, que é un proxecto totalmente persoal, totalmente independente, vive de vendas e de suscripcións, que son vendas tamén, e de publicidade. Publicidade maioritariamente o Concello patrocina esa axenda sociocultural e despois publicidade a nivel local, de negocios. A sorte que temos é que en 2 anos o Teo Vivo de momento está gustando, entón para os negocios locais é a mellor, converteuse no mellor escaparate. Entón, iso é moi positivo para eles e, evidentemente, moi positivo para a supervivencia do medio, porque fai que moitas veces xa non teña que ir eu a buscar, senón que sexan eles os que me chaman a min, hola, mira, eres a rapaza do Teo Vivo? É que eu son a rapaza do Teo Vivo, moitos non me chaman nin polo nome. É que quería publicitarme, canto costa, que podemos facer, Distribución, é un periódico da aldea, sempre o digo, temos zonas urbanas, como podedes coñecer Cacheiras, a zona de Casalonga, Calo, pero despois temos moita aldea rural. O Teo Vivo vendese en 27 puntos de venda, distribuídos en todas as parroquias de Teo e na comarca. Está presente en todos os establecementos comerciais do Concello, porque eu que tiven que facer antes de poñer en marcha o Teo Vivo? Claro, antes de presentar o papel, houve moita labor de dalo a coñecer, asociación por asociación, equipos de fútbol, deportivos, municipais, e despois eu mesma me encarguei de facer as suscripcións, é dicir, eu quería que cando o Teo Vivo saíse, estivese presente nos bares, nas peluquerías, na piscina municipal, nos centros de saúde, nas escolas, no instituto, ata no tanatorio, está o Teo Vivo, porque o Teo Vivo non tiña pasta para facer unha campaña de publicidade, pero a mellor publicidade do Teo Vivo iba a ser el. Entón, tiña que lograr colocalo na maior parte dos sitios, bibliotecas, onde pasara moita xente, se fixera visible e a xente o fora coñecendo. Podedes vos imaginar a cara de moita xente cando iba, mira, que vou a montar un periódico local, o sea, todos te miraban como unha loca, en plan, que? Cando lle dicías, só son 2 euros ao mes, como que en proba, e despois se non che gusta daste de baixa, pois todo o mundo foi aceptando, pero eu creo que máis pola curiosidade de a ver que nos trae esta tola, que non porque creran realmente na viabilidade. O ano pasado xa tocou renovar as suscripcións e non houve unha soa baixa. É dicir, incluso nos chegaron moitas peticións de puntos de venda novos, de unha librería, un bar nunha parroquia, olla, que moita xente me pregunta se non poderíamos vender aquí o Teo Vivo, a mellor xente maior que non se pode desplazar para compralo. Pois ali está. Vías de ingresos, temos esas dúas, é dicir, por unha parte, as vendas nos puntos de venda, e, por outra parte, a publicidade e os suscriptores. Temos as suscripcións, que é unha venda garantizada cada mes, e despois a publicidade, que, como vos dicía, basicamente son periódico ou negocios locais. En 2 anos, para que vos fagades unha idea, os meus compañeros que falaban da publicidade institucional, en 2 anos conseguín unha inserción da Deputación da Coruña, porque desde o mes que o puxen en marcha chamelle todos os meses para recordarlle que eu seguía ali,
E cando cumprín un ano, eu creo que lles dei pena xa, de dicir, a ver, tía, pero ti outra vez. Entón, eu dixen, home, cumpro un ano e non sei se vou chegar ao segundo. Unha inserción para vos é algo puntual e para un periódico como este, pois é fundamental. E aí puxeron unha inserción e polo 25 de xullo conseguín, 2 anos despois tamén, a primeira inserción simbólica, pero fundamental para un periódico tan humilde como a campaña da Xunta. Quero enseñarvos un vídeo moi breviño, vale, que fixen o ano pasado polo primeiro aniversario, este ano polo segundo ainda non tiven tempo, porque simplemente quero que vexades un pouco o espírito, e neste vídeo resúmese moi ben, vale, son 5 minutiños rápidos. Esta foi a presentación. Levamos a charanga do pueblo. Antón Galocha, o padriño do Teo Vivo, como digo eu. Famosos vivindo en Teo, temos unha pila deles. Presentadores, modelos, contacontos, actrices, Pemán, o home do tempo, Pili Pampín. Aquí os nosos tenses polo mundo, como vedes ata moi lonxe. A estes tocoulle a lotería agora. Son millonarios.
Bueno, vedes que un pouco o que intentaba transmitir con este vídeo é que hai agora un ano, vamos agora a facer o segundo aniversario, o Teo Vivo lograra nun tempo récord ser un máis, vale, nos fogares, nos negocios, nas escolas, e iso para min evidentemente é algo fantástico, porque cando puxen en marcha había dúas opcións, unha que gustara a idea e que conectase coa xente, que lle gustase tanto aos nenos como aos mozos como aos maiores, ou outra que fracasase. Era unha aposta totalmente a contracorrente, montar un periódico en papel. De momento está gustando e ata cando permanecerá, eso, como digo sempre, ata cando a xente queira, porque non depende de min. Vou vos ensinar agora, de todas formas, como isto era unha xornada de iniciativas culturais na rede, eu tampouco vos quería defraudar nese sentido, vale? Eu non teño páxina web polo que vos explicaba, porque o meu negocio, evidentemente, consiste en vender xornais e que a xente vexa os anuncios do papel, pero, evidentemente, tamén aproveito o potencial que ten a rede e teño unha páxina de Facebook, vale? Que é Teo Vivo, donde cada mes aviso de cada nova entrega, subo portada e contraportada, unha vez que acabo o reparto, xeramos expectación, basicamente, que estou facendo unha reportaxe de bares, pois subo un tipo post destes cunha foto nunha aldea e noutra a ver que estará argallando o Teo Vivo. Despertamos a curiosidade, entrevisto ao guitarrista de Los Suaves, pois poño hoxe o Teo Vivo, vimos de facer a nosa entrevista máis roqueira, quen credes que está detrás desta guitarra e a xente entra e animase a adivinar. Difundimos as nosas actividades porque conforme que pasa na costa fai esos actos de fútbol e demais, eu non teño capacidade para facer eso, non me queda tempo material, pero si fago moitas cousas, por exemplo, nas escolas ou cos maiores. Vocación de servizo público, moitas veces tamén nos anuncios de traballo, que no periódico son gratuitos, os anuncios por palabra, son de balde, e cando non chega tempo de sair no papel, evidentemente facemos que rule no Facebook, porque é unha noticia que nos encanta dar. Os máis rápidos a nivel local, evidentemente, eu, aínda que agora fago un periódico mensual cunha información atemporal, no fondo sigo sentíndome xornalista e sigo tendo o gusanillo de dicir, oye, se hai unha información importante a nivel local, se podo, quero ser a primeira en dala. Por exemplo, falece o exalcalde que vivía a 15 minutos da miña casa, pois creamos a sección Última Hora e xa damos, aínda que despois no periódico fagamos unha reportaxe en profundidade, a noticia somos os primeiros en dala e, polo tanto, nas redes sociais ten moitísima repercusión. Outras veces somos rápidos demais, porque escoito que tocou o segundo ou cuarto premio da Lotería de Nadal nunha administración do meu pueblo, aos 15 minutos xa estou ali e ao señor casi lle dá un infarto, porque ainda non lle chamaran e xa chegou o Teo Vivo dándolle a noticia. Preguntábame se estaba segura. Os sucesos sempre en directo, vale? Porque eu entendo que é unha información que, conforme o ano pasado pechara o periódico, o día seguinte repartía e ardían os montes en calo. As informacións que chegaban desde Santiago, eu comprendo perfectamente os compañeros porque eu traballei nunha redacción e se non estás a pé do suceso non sabes moi ben o que pasa, sabes o que che contan. Desde Santiago contábase que non había perigo, que non pasaba nada e eu desde ali subíanse estas fotos e a xente vía o que estaba pasando, vale? O lume a carón das casas e ameazando unha residencia de anciáns. Ese día, por exemplo, o día seguinte eu repartía, ese día botei toda a tarde ali, ao chegar á casa a noite subín un avance informativo e despois unha información completa, vale? Con todo o que ali pasara. É dicir, non esperei a sacar o Teo Vivo en papel, vale? Sería demasiado tarde dar unha información desta importancia un mes despois, deina no día. Sucesos, pois sempre iso, intentamos estar os primeiros, aí temos a sorte de, pois como pasa co compañeiro da Costa da Morte, son os propios veciños os que xa nos alertan, olla Ana, un accidente non sei onde, olla Ana, non sei que a veces eso, chegamos antes que Protección Civil. E damos sempre importantes avisos, quero dicir, eu sempre quero ser de servizo para a xente, de utilidade, por exemplo, este era o caso de un señor maior que vivía solo, que intentaran estafar e lle entraran na casa, a Garda Civil dixome, ti que tes un mogollón de eco nas redes sociais, eu despreocúpate que poño un aviso de que os estafadores seguían sueltos e de que a xente estivera atenta. Bueno, pois este post foi compartido en internet, que o meu compañeiro de R, que é Community Manager e é o experto na materia, dime que é unha pasada de repercusión, porque foi compartido 1.374 veces.
Preguntámoslle aos lectores, facémolos partícipes, que vai unha veciña a Canadá e nos manda unha foto, oye, se montamos dispensadores de Teo Vivo en Teo, que? Preguntamos. E animámolos a sumarse ás nosas aventuras. Sempre temos ideas como estas, que ven San Valentín, veña, pois vamos a facer unhas dedicatorias, sorprender a xente, botarnos unha risa, unha cousa bonita, non facemos mal a ninguén, e foi todo un éxito. Vale, fixemos unha doble páxina ben simpática que lles encantou a xente. Buscamos a súa opinión, que estamos facendo unha reportaxe de comercio local, pois preguntamos a xente unha enquisa en Facebook. Encántanlles os nosos making of, eu en cada reportaxe fago sempre un montón de fotos que despois me encanta compartir coa xente no Facebook, por exemplo esta que era das mulleres xeneralas e correos no Entroido do Ulla. Creamos sorteos, o ano pasado foron os paraguas que foron un furor, e tamén divertidos concursos, por exemplo, polo aniversario fixemos un concurso de fotos co Teo Vivo, ao que se sumaron desde nenos, mozos, ata pasando por vellos, ganando o concurso con un xurado, pois esta parella de 80 anos que presumía de ter na súa casa todos os números de Teo Vivo, porque ese é outro fenómeno curioso, que é que o Teo Vivo está gustando tanto que a xente colecciona. Eu sigo vendendo periódicos atrasados todos os meses, paranme pola carretera, ai, levas o número 23, é que veu o meu sobrinho e levou o periódico, en vez que me colleron o periódico o número 7, bueno, pois a xente ten a colección. Compartimos fotos impresionantes, evidentemente, porque no Facebook tamén buscamos cosas divertidas e que nos entreteñan. Por exemplo, tiñamos esta foto que arrasou no periódico en papel dun can que o pobre sufriu ese atropelo tan desafortunado. Parecía unha fotomontaxe co can aí metido na defensa do coche e foi tamén converteuse en viral. E outras entrañables, por exemplo, vimos a volta ao cole, pois encántanos unha foto como esta e subímola tamén gusta moito. E despois, por último, pois, bueno, xa para pechar o tema con un pouco de gracia, presumimos dos milares acontecidos na vila. Este mes abrimos cunha entrevista a unha veciña que lle tocou 1,5 millón de euros e fago a coña de que 2 anos atrás era tan improbable que o Teo Vivo chegase ao número 24 como que a Rosa de Reis, a carniceira, lle tocase 1,5 millón de euros, pero a veces non me preguntedes viabilidade, nin futuro, nin rentabilidade, porque eu non son empresaria, eu son xornalista, ás veces eu creo que a sorte se alía e eu tívena. Moitísimas gracias. Ben, pois, moitas grazas, Ana. Quédanos xa nos estamos pasando un poquinho de tempo, pero se alguén ten algunha dúbida, algunha pregunta que queira plantexar, por favor, aproveitad a ocasión. Teo Vivo. Perdona, non a dixen, son 32 páxinas a todo cor, todos os meses, tiraxe 3.000 exemplares o mes. 3.000 exemplares. Alguén máis que queira intervir? Ao final, como conclusión, eu creo que podemos dicir que, aínda que a iniciativa de Ana sexa unha iniciativa en papel e a iniciativa do Aldo sexa unha iniciativa nativa digital, ao final a sostenibilidade e a resistencia eu creo que reside na comunidade, no vínculo que facedes coa comunidade local, cos veciños que vos mandan información, que se suscriben, que boca a boca se van atopando un pouco os temas para o próximo número. Era un pouco tamén a tendencia que víamos nas iniciativas da mesa anterior, non? Tamén de carácter comunitario, pero que ao final necesitamos eses lectores e esa comunidade como sustento, sen depender das axudas institucionais e de outros grandes poderes que nos deixan un pouco de lado, non? Alguén quere facer algunha pregunta? Sí. Cal é a xornada de traballo que tedes? Eso non existe. Eso non existe. 24 horas, os proxectos como este son 24 horas. Ten a versatilidade de que, como de alguna maneira ti és o teu xefe, este ano teño un fillo, entón teño máis posibilidades de ir o fillo a levar ao cole, a buscalo e demais. Pero logo estou o domingo pendiente do resultado do fútbol toda a tarde. 24 horas, de feito, o meu teléfono é público, entón 24 horas estás pendiente do proxecto. Unhas épocas traballas 12, 13, 14 horas, outras traballas 4, 5, 6, depende un pouco. Claro, sí depende un pouco. O que pasa é que tens que dar de conta de que, por exemplo, ao facer de todo, como digo eu moitas veces, a veces chego tarde, mal e arrastro a todos lados, pero importante é chegar.
vivimos nunha voráxine, me imagino que estamos nunha situación un pouco similar, de que non che chegan as horas do día, vale, para todas as cousas que tes na cabeza ou que che gustaría facer. Eu, por exemplo, a nivel persoal, levo 2 anos, non me dá vergonza ninguna dicilo, vivindo para o traballo. Vale, pero tamén son consciente dunha cousa. Cando empecé a traballar como xornalista no Faro de Vigo, tiña un coleccionable que tiña moitísimo éxito, que era entrevistas a grandes empresas. Moitas desas empresas, desgraciadamente, coa crise pecharon, pero fálovos de constructoras, fálovos de empresas téxtiles, fálovos de... Eu era unha rapaza e entrevistaba a grandes conselleiros delegados, directores de empresa, que todos me contaron a mesma película, que é que os primeiros anos dunha empresa son moi duros. Ninguén pode pretender montar unha empresa, xa non digamos un medio de comunicación, pero ninguén. Meu irmán ten unha empresa de electricidade, vamos a ver. Calquer pequeno autónomo, calquer pequeno empresario non pode pretender chegar a encher. Todo ten unha cultura de esforzo, vale? Eu creo que sacaron a carreira costa traballo, sacaron traballo adiante costa traballo. Eu sempre me impliquei moito nas empresas nas que traballei, vale? Agora, evidentemente, na miña implícome moito máis se cabe. Eu levo 2 anos sen xornada laboral. Non me preguntedes canto traballo, porque ao mellor estou traballando ás 8 da mañá e ao mellor estou traballando ás 11 da noite. Non é o aconsellable tampouco, vale? E se alguén non se implica tanto como fago eu, pois ao mellor seguramente se daría organizado e acabado antes. Pero eu teño un tema e complico unha vida. Son eu a primeira que lle bota horas ao meu traballo, porque seguramente con 2 entrevistas menos, con 2 testemunhos menos, iría o tema igual de ben tratado e eu ata que non consigo todo o que quero, non paro e complico o traballo. Tamén despois ten a calidade que ten e a xente paga os 2 euros sin queixarse. Pero cando Teo Vivo puxen en marcha, unha das cousas que tamén costou moito foi a facer a xente, a veciñanza, a pagar 2 euros polo periódico. Vío e gostaba, lle chamaba a atención e collía nos puntos de venta, pero moitas veces querían marchar con el gratis e cando o vendedor lle dicía, disculpe, son 2 euros, queimáballe nas mans. Agora moita xente desa, recoñéceme, que paga gustosa os 2 euros, pero como me din moitos, ben vale o que costa. Vale, entón, eu tamén teño claro unha cousa, o meu reto a medio prazo, xa non digo a corto, pero si a medio, é darlle que sexa máis rentable para poder coller unha persoa. Vale, para poder coller polo menos unha persoa que axude, porque detrás dun medio local hai moitísimo traballo que despois non se ve plasmado aquí. Eu teño a sección o Teo Vivo nas aulas, que vamos, pois un mes estou nas garderías, outro mes nos colexios, outro mes no instituto, hai que ser moi cuidadosos cos dereitos de imaxe dos menores, vale? Eu, aquí a xente ve 4 fotos e di, ai, mira, Ana, que ben o pasou no colexio cos rapaces e que pouco traballo lle dou facer estas 2 páxinas. Si, home, se eu che contara, hai que facer chegar as autorizacións aos pais, hai que mirar antes de ir ao colexio que todas as aulas teñan as autorizacións, se hai algún neno que non a ten, pois ou lle piselamos a cara ou xogamos con el tamén para non separalo do grupo. Sabedes o que vos quero dicir? Hai moitísimo traballo administrativo detrás que nun periódico grande como os que eu traballei, pois hai unha persoa que se dedica á produción, hai redactores, hai fotógrafos, hai o oficinista, hai o de distribución. Cando ti faz todo, evidentemente pensade, botade contas, multiplícanse as horas de traballo, evidentemente. Tamén vos digo unha cousa, eso depende de como sexamos, vale? Eu creo que xa no momento no que todos eliximos estudiar periodismo é como se faz un ciclo de peluquería, despois non te podes queixar porque os sábados hai bodas. Quero dicir, sabemos que non é un horario da oficina, non, digo eu, porque eu traballei os fins de semana toda a miña vida e estive en periódicos grandes, pequenos e medianos. Entón, eu sei que é unha entrega total, agora ben, tamén sei que o retorno que estou recibindo da xente se multiplicou na mesma medida que as horas de traballo, entón, eso a min por unha parte compénsame. Agora ben, sendo prácticos, evidentemente, todos queremos vivir, ter fillos, irnos de vacacións, pois o reto a medio prazo é ese. Gracias.